O Partido Socialista pregúntase as razóns reais polas que o executivo de Julián Bustelo mantén a día de hoxe pechada ao público a Biblioteca Municipal, no Pazo do Martelo, 7 meses despois de rematar as obras de rehabilitación levadas a cabo no edificio. Lle preguntamos no pleno de novembro cando se iba a inaugurar a biblioteca e o alcalde, está grabado en pleno, dinos que a mediados de diciembre, pero a sorpresa é que en diciembre o que fixemos foi un acto de clausura, é dicir, onde non estuvo a veciñanza representada. E despois se fixo outro acto onde tampouco estuvo a veciñanza representada. E vemos que ao longo destos 5 ou 6 meses que se finalizou a obra, bueno, pues hai diferentes actos onde a veciñanza en sí non está representada nese espacio. Entón, nós creemos que a biblioteca, con 7 meses desde que se finalizou a obra, pues eu creo que é un marxe suficiente como para que estea adecentada e aberta para o uso veciñal, para o uso de biblioteca. Mais alá, depois de que se poidan facer exposicións ou facer outro tipo de eventos en el que consideramos que sería interesante, pero que o prioritario é que estea aberta a biblioteca para o uso da veciñanza e co fin que se cometeu. Segundo os socialistas, este é un exemplo máis da xestión do equipo de goberno, que segue sen propostas e proxectos. Entendemos que a situación que se dá é un poquinho o resumen do que é este goberno, é dicir, un goberno sin proposta, un goberno sin proxecto e que está facendo as situacións como con parches, é dicir, si sabemos que o fin da obra da biblioteca era en novembro do 24, porque non se utilizou o post do 24 e incluso o post adicional do 23 para facer este tipo de actuacións. Isto que demostra unha falta de previsión deste goberno e que non teñen clara aínda en que situación se vai a utilizar a biblioteca. Nos entristece porque ao final quen sale perxudicado é a veciñanza, que ve como o resto da xente pois utiliza ese espacio e eles non poden utilizar a biblioteca que realmente foi para o que se fixo esa obra.